manifestacións son nun caso ou noutro, outra cousa son os condicionantes. Eu non fun esa manifestación para despois decir que opinan de que eu fora, de que haxe esa manifestación. Fun, e foi moitísima xente, para decir algo que eu creo que está no convencemento de moitísimas persoas, e desde logo non só votantes do Partido Popular, que tamén, estou seguro que moitas persoas do Partido Socialista pensan que esta situación é insostible, que non dá máis de sí. Un caso de corrupción casi diario, un goberno paralizado, teño dito moitas veces, ademais é que percíbese clarísimamente cando queres falar con algún ministerio, que agora mesmo, xa non digo o presidente, ese por suposto, pero os ministros e ministras, a maioría están sempre pendentes de como contrarrestar o último escándalo que se sabe, así non se pode seguir, é o que estábamos dicindo ali con pleno convencemento. Estou seguro que a xente, incluso os que votaron a Pedro Sánchez, non quería un goberno para que estuviéramos así, senón é que o ten facilísimo o presidente do goberno, convoca eleccións e que lles pregunte. Eu teño, efectivamente, falado da Algarada moitas veces, eu me refiro ás mesmas expresións dos que promoven esta Algarada, que din que é o camiño para conseguir os seus obxectivos laborais, políticos, que o que hai que facer é crear clima de tensión, crear clima de enfrentamento e estar instalado permanentemente nese clima. Son os que despois, en moitos casos, convocan as manifestacións. Na manifestación de onte, vostede non vería ningunha desas intencións, dende logo non a vin, estuven ali, máis ben ao contrario, manifestar de xeito absolutamente pacífico e ordenado que esta situación é insostible e, por lo tanto, por eso estábamos ali.